Tes que voltar comigo. Que diso? Voltar ao futuro. Veño dun sitio que ides flipar. La gata manda en Alvedro. Pero de que ano, Doc? Do 3 de agosto do 2025. Subide a DeLorean, que xa imos tarde. No, que acabo de chegar está aquí a Jenny, queremos xantar. Pois vídeos dous, que tamén lle vai interesar a ela. Pero que dis? De que falas só? Que nos pasa no futuro? Escoitamos reggaetón ou que? No, Marti, todo o contrario, toca un grupo de punk. Chámanse Barullo. Teñen uns temóns que lo flipas. Caralludos. Ai, Marti, logo non íamos xantar ou que? E que ademais teñen churrasco para dous por 25 euros. Pero, Doc, vannos meter unha clavada na P9. Onde imos, non precisamos a P9. Marti! Agardade que vou xantar con vos. Oh, e marchan sin min. Quedei sin pun e sin churrasco.